María Teresa non se define como unha persoa que lle guste moito a horta. A pesar de ese pequeno detalle, sí que recoñece que hai uns 4 anos que ten no seu terreo un composteiro individual que lle resulta moi práctico. Enterámonos que había uns composteiros no ayuntamiento que eran útiles para as huertas e decidimos collelo. E desde aquela, pois, estamos contentos, porque aproveitas todo, non xa anda por aí tirado, e ao mesmo tempo é un ben para a terra. E justo, eu vexe animo a xente que a min é moi, moi limpio, moi higiénico, e recolle as cousas que as podes aproveitar para a huerta e para as cousas así. Este método é xa un vello coñecido noutros países europeos, e agora aquí, concretamente, na provincia, estáse a potenciar mediante o plan Revitaliza dependente da Deputación de Pontevedra. A finalidade non é outra que a de conseguir abono, a base de aqueles refugallos orgánicos que as persoas xeramos día a día. Leva a moda de patata, a moda de plátano, a frutas, algo de verdura, o pouso do café, as cachas de huevo, todo non sendo plástico, nin papeles, nin nada disso. Todo que é iso da que na casa hai moito desperdicios, porque xuntas 3 ou 4 caldeiros de cousas que hai, e cada 2 días viño aquí a compostar o boto, e dá un bom resultado, boto na terra, a terra queda moi esponxosinha, moi holgadinha, inda que non son de terra, ni moito menos, tiña unha huertinha moi pequeniña, pero gusto, porque ao mesmo tempo está todo recollido e vexo que é unha cousa que está moi ben, que non cheira ni nada deso. María Teresa non tivo reparos en explicar como traballa no seu composteiro particular. Remenxo se revolvo así, porque despois, justo me revolver todo, que se vai filtrando unha cousa con outra, e non queda aí reseco ni nada. Entón, tiño un pouquinho de viruta, un pouquinho de paúla ou así das cousas, boto yo aí, e cando vexo que está seco, aí ves que eu tomo un pouquinho de agua, pero moi pouco, porque ten moito germe, moita cousa, e coa humidade que ten, xa vai resolvendo todo aí. Unha medida que non supón un gran esforzo e coa que se beneficia a terra na súa aplicación final. E cando vexo que está moi cheo, que está ben triturado todo, boto da terra sin trozos, botella por encima todo, e pongo a terra moi alojadinha todo, porque aparte as follas dos árboles e todo eso, porque botalos aí e van na terra tamén. Vai moi ben, todo tritura todo moi ben, moi ben. Esta agrobense anima a todo aquel que queira a sumarse a esta iniciativa que, como ela comentaba, é unha boa cousa. Pero práctico é, a xente que se anime, que é moi boa cousa, entendes? Se digo que se hai algo tirado polas carreteras e algo non está recollido, porque temos unha huerta, non vai falta tela moi estropeada, xuntas todo, polo pon ladinho, está recollido, cando está, pois utilízalo para iso, para meter dentro da terra, ou como sea. E máis, eu non son de huerta, de terra, non son hortelana, pero bueno, pero custa máis cousas ben. Os composteiros individuais veñen encartados e a súa instalación non necesita de un técnico especializado, senón da responsabilidade do seu propietario de utilizalo de xeito correcto para evitar incidencias derivadas do seu mal uso.